Cando me digades? Sí? Bueno, pois moi bo día e moitas gracias por asistir a esta rolda de prensa na que imos dar conta dos asuntos que abordamos na Xunta de Portavoces. Pero, en primeiro lugar, como é a primeira ocasión na que teño a oportunidade de manifestalo públicamente, pois quixera expresar tamén o meu pesar e o do todo o Grupo Parlamentario Popular por dous recentes pasamentos. En primeiro lugar, o de editor da Voz de Galicia, don Santiago Rei Fernández de la Torre, persona que creo que resulta obrigado a recoñecerlle o gran traballo que fixo ao longo da súa vida polo achegamento de información a todos os recunchos da xeografía galega e sen cuxa figura resultaría moi difícil entender a evolución de Galicia nas últimas décadas. E, por outra banda, e ainda máis recente, o pasamento do exalcalde da Lama, Jorge Canda, un home que durante 28 anos se dedicou en corpo e alma á alcaldía do seu concello, a servir aos seus veciños e que deixou unha fonda pegada en todos aqueles que o coñecemos e tuvemos esa fortuna, e tamén no municipalismo galego, sen dúda, un mestre de alcaldes que deixa unha pegada imborrable para as súas familias, para os seus compañeiros, para os profesionais tamén da información que forman parte da Voz de Galicia, as nosas condolencias. Pasando xa á orde do día do pleno que se celebrará a vindeira semana, informar que comezará coa comparecencia do Conselleiro de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional por petición propia para informar do inicio do curso escolar, un curso escolar que vai supoñer o inicio da maior modernización do sistema educativo galego nos últimos 30 anos, mellorando tanto a atención ao alumnado como as condicións do profesorado e o funcionamento dos propios centros de ensino. En resumo, algunhas das cuestións sobre as que vai informar o conselleiro na súa comparecencia son a rebaixa do número de alumnos por aula que comenzará este mesmo curso en cuarto grado infantil e se estenderá progresivamente o resto de etapas educativas, que é unha rebaixa de alumnos por aula que se fará mantendo o número de aulas nas etapas de infantil de primaria, a pesar de ter 4.000 alumnos menos matriculados. E todo isto aderezado coa incorporación de 409 profesores aos centros educativos galegos, co obxectivo de mellorar a atención ás necesidades específicas dos alumnos e avanzar no modelo de ensino inclusivo que xa caracteriza a educación galega, a máis inclusiva da OCDE. Polo que respecta ás proposicións non de lei que defenderá o Grupo Popular, a primeira delas ten que ver cun dos problemas relacionados co transporte que máis espazo ven ocupando nos medios de comunicación ao longo deste verán, o transporte ferroviario e os atrasos reiteradamente ignorados polo goberno de Pedro Sánchez, chegando ao punto de que o propio ministro de Transporte criticará as innumerables queixas dos usuarios polas condicións e os considerables retrasos que padeceron nas súas viaxes en tren. Dende o Partido Popular de Galicia seguiremos insistindo na necesidade de que a oferta de servicios ferroviarios na nosa comunidade responda á demanda real dos galegos e garanta o seu dereito á mobilidade tamén nas liñas convencionais e no interior de Galicia. Con este obxecto solicitamos ao Goberno de España en repetidas ocasións e a través de diversos acordos o restablecemento dos servicios que foron eliminados ao amparo da pandemia, tamén que se amplíe a oferta de prazas e de persoal e que se acometan a mellora das infraestructuras, modernizando as instalacións e os trens, así como tamén que se aposte por un impulso decidido pola intermodalidade. Lamentablemente, todas estas demandas caen en saco roto cando chegan aos responsables estatais de Renfe, da DIF ou do Ministerio de Transportes, xa que hoxe, lonxe de mellorar, a situación na que se atopan os servicios ferroviarios no noso país é un exemplo significativo do que significa a palabra precariedade. Por este motivo, insistiremos unha vez máis en que se recuperen as frecuencias suprimidas durante a pandemia e adoptando as medidas necesarias para que a oferta disponible en conexións e horarios responda, como volvo a repetir e a reiterar, ás necesidades reais da cidadanía galega. E máis en concreto, que se garanta que cidades como Lugo e Ferrol accedan en pé de igualdade co resto do territorio a alta velocidade e a intermodalidade e non veñan con reiterados cantos de serea como último anuncio dun proxecto para a conexión entre Santiago e Lugo. Unha segunda proposición non de lei do Grupo Popular ten que ver coa situación que se está a vivir en Venezuela.
polas accións do réxime de Nicolás Maduro, en particular pola fraude das eleccións presidenciais do pasado 28 de xullo, ignorando os resultados electorais que son evidentemente favorables á oposición. A tiranía bolivariana non tivo vontade de garantir a celebración dunhas eleccións libres e transparentes, segundo conclúen todos os observadores e organismos internacionais, e perpetra agora unha fraude sobre os seus resultados que priva a oposición da súa victoria nas urnas e do recoñecemento a Edmundo González como lexítimo presidente electo. Diante desta situación, segue resultando incomprensible a tibieza do goberno do señor Sánchez coa ditadura de Maduro e de formacións políticas como o Bloque Nacionalista Galego, que ten afirmado a súa confianza no sistema electoral venezolano, contradicindo todos os informes de organizacións internacionais independentes, máis concretamente do Centro Carter e máis recentemente do panel de expertos da Organización de Nacións Unidas, que acusaron directamente ao goberno de Maduro de falta de transparencia e de manipulación electoral. Millóns de venezolanos víronse e estánse vendo obrigados a abandonar o seu país en busca da protección internacional, convertendo a Venezuela na segunda nación con máis desprazados forzosos do mundo despois de Siria. Galicia foi quen de acoller a moitos deses exiliados venezolanos que atoparon na nosa terra un espazo de liberdade, de solidaridade e de oportunidades. E por este motivo o Grupo Parlamentario Popular demandará no Pleno que o goberno do señor Sánchez lidere diante da Unión Europea o recoñecemento do presidente electo lexítimo de Venezuela, o señor Edmundo González, e que se produza unha transición pacífica do país cara a unha democracia plena. Ademais, pedimos que condene a sistemática política de criminalización por parte do réxime do señor Maduro en contra dos cidadáns venezolanos que decidiron exercer os seus dereitos civís e políticos no marco da Constitución venezolana. E exiximos ao réxime de Nicolás Maduro o cesamento inmediato da represión a líderes de partidos opositores, a activistas de dereitos humanos, a sindicalistas, xornalistas, testemunhas electorais e demais cidadáns en exercicio dos seus dereitos civís e políticos e a violación dos dereitos humanos destas persoas. E tamén a facilitar a tramitación, por parte das administracións públicas, das solicitudes de protección internacional feitas por cidadáns venezolanos que fosen da opresión política e da exclusión económica e social en Venezuela, así como dos trámites que lle permiten integrarse en España aos devanditos cidadáns. Tamén solicitamos á Unión Europea o mantemento das sancións impostas ao réxime de Maduro mentres non existan garantías fidedignas e comprobables dunha transición no país ca unha democracia plena. Por último, propoñemos como resolución do Parlamento de Galicia manifestar o apoio e a adhesión a todas as iniciativas de protesta pacífica organizadas pola oposición venezolana e polos exiliados residentes no noso país nas que se reclame o fin da represión, o inicio dun proceso de transición cara a unha democracia plena e un plan de recoñecemento respecto aos resultados electorais en Venezuela, aos resultados electorais certos. Dentro do apartado de preguntas ao Goberno galego, o Grupo Popular vais interesar polas axudas da Xunta para a mellora de explotacións e incorporación á actividade agrogandeira de mozos e mozas. Consideramos que estas axudas están a ter unha gran repercusión no medio rural en Galicia e non solamente para os beneficiarios, incrementando o número de mozos que se incorporan a estas actividades agrarias, senón tamén rexuvenecendo a poboación activa no rural, asegurando a continuidade do tecido agrario e combatindo tamén o abandono e despoboamento no rural galego. En segundo lugar, e despois do barullo que os grupos da oposición intentaron trasladar ao inicio do verán, preguntamos ao Goberno galego polos resultados das axudas concedidas aos concellos galegos para a contratación de socorristas para garantir a seguridade nas praias e piscinas de Galicia. E, por último, volveremos a interesarnos polo cumprimento por parte do Goberno central do Pacto de Estado contra a violencia de xénero, o que coñecemos polo de agora é que só se puxeron en marcha o 60%
Das 290 medidas previstas e acordadas, o que pon de manifesto, a noso entender, a falta de compromiso na loita contra a violencia de xénero por parte do Executivo do señor Sánchez. Eu, sen máis, quedo ao voso dispor se hai algunha pregunta ou cuestión, aclaración que precisedes. Creo que xa o expliquei no debate que tivemos durante este verán. Non existe tal sobrecoste. Xa o dixen ben claro, o que existe unha comparativa entre dous fórmulas de financiación. Unha que era posible, que foi analizada polo Consello de Contas, e outra que o propio Consello de Contas dice que sería imposible se non se producisen graves recortes nos servicios públicos durante ese mandato. E, polo tanto, nego a existencia dese sobrecuste. En segundo lugar, nós non vamos a ser partícipes da estrategia da oposición que consiste en que cando o Goberno de Estado está rodeado ao presidente de casos de, corrupción presunta, alo menos, no seu entorno máis persoal, íntimo e cercano, pois parece ser que o que decidiron os grupos da oposición é que hai que investigar a oposición. É unha cuestión certamente novedosa no ámbito da democracia española que cando un goberno está asolagado pola corrupción a quen haya que investigar e os seus opositores. Non, desde logo, creemos que non se corresponde eso coa práctica habitual nunha democracia e o que corresponde é que o goberno do señor Sánchez dé as oportunas opinións que leva meses negando sobre casos que son coñecidos de todos. No que fai referencia a Galicia e ao seu Parlamento, eu recordo que ende fai xa bastantes anos e gracias a unha reforma do propio grupo impulsada polo propio grupo parlamentario popular, é posible a organización dunha o acordo de formar unha comisión de investigación sen a concurrencia do grupo maioritario ou do goberno. Só teñen que tomar esa decisión os diputados da oposición. E levo, non sei, xa perdín a conta do número de gravísimos escándalos que teñen que ser obxeto de investigación no Parlamento de Galicia sin que se concrete finalmente esa ferramenta que ten a súa disposición a oposición para creala no momento que considere oportuno. Que o faga se realmente considera que isto é grave. Eu xa anticipo que dubido moito que o faga, porque unha vez máis amagan e non dan, porque saben que detrás da algarada, do discurso incendiario e demais non hai absolutamente nada. Algo do que estou tan convencido eu como representantes da propia oposición. Sí. Teño que facer unha corrección, é a primeira das preguntas. É que non se tomou unha decisión para que se deixara de facer a fiscalización que se viña facendo. É que nunca se fiscalizou dende o Consello de Contas ao Parlamento de Galicia. Nunca. Na súa historia. Entre outras cousas, porque non é o seu ámbito de fiscalización, como di a propia lei que creou o Consello de Contas. Lei, por certo, que foi aprobada neste Parlamento. Por lo tanto, non parece moi razonable que un órgano que foi creado polo propio Parlamento teña a potestade de fiscalizalo a él mismo. Dito o cual, este Parlamento ten paredes de cristais. En o que se refire na información económica está absolutamente toda, o 100%, publicada na página web do propio Parlamento, polo cual é de acceso público. Ahora, o que se fixo foi corrixir unha disonancia que se producía entre unha redacción dun artigo concreto que se malinterpretou por parte de algunha persoa que formaba parte do regulamento e que entraba en contradición co que di unha norma de carácter superior como é a propia lei do Consello de Contas que establece con toda claridade que non é obxecto do Consello a fiscalización do Parlamento de Galicia. Polo tanto, volvo a repetir, este Parlamento foi transparente durante toda a súa vida, hoxe o é máis que nunca, gracias, entre outras cousas, ás novas tecnoloxías e, polo tanto, non podemos decir que se vai deixar de facer algo que non se fixo nunca. Nunca. Iso quero deixalo ben claro. Xamais foi competencia do Consello de Contas fiscalizar o Parlamento de Galicia e xamais
Se intentou tal fiscalización ata moi recentemente por unha mala interpretación dunha norma de carácter regulamentario que creo que foi correxida, por certo, de mutuo acordo entre o Parlamento de Galicia e o propio Consello de Contas. Eso por unha banda. Respecto aos salarios de deputados, tamén teño que desmentir unha subida, e que non se pode considerar tal. Dende o ano 2009, non 2019, como leín en algún medio, dende o ano 2009 está conxelado todas as retribucións no ámbito do Parlamento, as dos deputados. E iso, sinceramente, ten unhas consecuencias evidentemente económicas moi importantes. Ao punto de que a non aplicación desa subida do custe da vida supuxo perdas moi importantes, superiores ao 30%. Por lo tanto, que se tomou como acordo o inicio desta legislatura foi rematar con ese período, sobre todo tendo en conta a inflación nos últimos anos e como se disparou. E o que se fixo foi simplemente, dende a última actualización que se fixera, que foi unha absolutamente ridícula no ano 2023, que era do 0,05, que recordar, simplemente se actualizaron os salarios conforme a IPC, as retribucións, e decidiuse que a partir de agora se van a actualizar na mesma medida que se actualizan os salarios conforme a IPC do persoal da Cámara e de toda o persoal das administracións públicas. O que se produciu foi unha coincidencia no tempo desa actualización anual do 5% co 2% que hai que subir este ano ao conxunto do persoal da Cámara. Simplemente iso. Por lo tanto, volvo a repetir, me parece que se tomou un acordo sumamente prudente, dende logo non supón ninguna medida de suba salarial que nos sitúa, nos continúa situando como un dos parlamentos máis baratos, quero dicir, o parlamento máis barato de toda España, o parlamento autonómico máis barato de toda España, e, sinceramente, en fin, creo que foi unha decisión acertada, prudente e moi comedida. E, por lo tanto, aclaro, non se tomou unha suba do 7% como se publicou por aí, unha suba da actualización dende a última de 2023 ao principio da legislatura e, posteriormente, se aplicou a suba que se vai aplicar anualmente daqui en diante correspondente ao IPC como conxunto dos traballadores desta casa. Nunca. Bueno, volvo a repetir, quen fai a fiscalización, en primeiro lugar, quero recordar que aquí estamos representados todos os grupos que fomos escollidos pola propia cidadanía, e, polo tanto, evidentemente somos nós os que facemos a fiscalización de todos os órganos que corresponden e que teñen carácter estatutario, incluído o propio Parlamento. É o propio Parlamento quen fai fiscalización e, ademais, publica para coñecemento universal todo o resultado desas fiscalizacións, dos acordos que se adoptan, dos gastos que se fan, son de coñecemento universal. E, a partir de aí, remítense, evidentemente, a conta os presupostos do Parlamento forman parte tamén do presuposto da Xunta de Galicia, porque é a propia Xunta quen ten unha partida para ese, e remítense aos órganos oportunos. Quero recordar que o Tribunal de Cuentas, pero non estou seguro neste momento, en calquera caso, volvo a repetir, o Consello de Contas non fiscalizou o Parlamento de Galicia nunca na súa historia, nunca, non hai precedentes. Algúnha outra cuestión? Pois, se me disculpades, co calor que fai nesta sala, dámola por finalizada hasta o seguinte.